no conxunto de petroglifos ou na laxe Rotea do Mendo. Estou cerquiña do Castro de Penalba, en Campolameiro. E eu non coñecía este sitio, non coñecía, non? Está pouco sinalizado, ou incluso, hasta diría pouco divulgado, porque eu suelo cachear bastante. Eu outro día o vi nunhas fotos por aí en internet, non? Impresionante. Que decir, fijarse nesa figura de aí. A mí me recorda unha persoa como se estuvera facendo algo cos brazos levantados, verdad? Moi curioso. Aí, non sei se ve, aí atendes. Mirad, de todos os xeitos eu despois vou meter fotos. Hai un conxunto de círculos, verdad? Por aí. E varias figuras, pero ali hai algo que si me vai, que me sorprendeu moitísimo. Eu creo, isto é da miña cosecha, de algo que lín por aí, que estes homes, e digo, a veces as pedras se falan ou non falan, moitas veces o temos comentado aquí no muro, xente, esas pedras falaran. Pois eu creo que aquí si falan, porque neste sitio daqui, eu non sei se está vendo na cámara, aí hai un cérvido enorme, un macho, non sei se se ve a cornamenta, unha cornamenta brutal, verdad? E ao lado hai un montón de cervas, de hembras. A min recórdame isto, podríamos dicir, unha escena dunha berrea. Un macho na época do apareamiento, non? É o que eu penso deste conxunto que hai aí, rodeado de círculos, cazoletas, alá hai máis círculos, se aprecian perfectamente. A veces, cando un chega aos petróglifos, é difícil aprecialos, pero este sí se aprecia ben. Mirad aí, outro cérvido, nesta zona, arriba, círculos. Ali arriba, máis arriba, ali, temos outro macho, rodeado de círculos, verdad? E dúas ou tres figuras de hembras. Entón, eu me imagino, que era o que estaba contando, que esta xente reflexaba aquí o que estaba vendo. Entón, eu tallaba aquí, e eu creo que isto non deixa de ser unha berrea na época do apareamiento destes animais. E alguén, e aquel, a mí me recorda un personaxe como se alguén estuvera berreando, porque se ve na figura aquela que dicía eu que recordo un humano, como se alguén estuvera cos brazos así e unhas estacas e uns paus. É a miña versión. De calca maneira, isto dá pa moito, se visitades o sitio, que é espectacular, non hai moitas representacións deste estilo de apareamientos, mirar aí se ve o macho este e as hembras ao lado, non? Bien, vos deixo. Eso. País sorprendente, Galicia, sorprende. E o que falábamos antes, as pedras falan. E pode, a miña opinión, e estános contando o que alguén veu aquí e tallou. Categoría.